Vale. Moi boas tardes. Imos comezar este pleno extraordinario urxente do 26 de febreiro. Indicar, antes de dar paso xa á votación da urxencia, explicar un pouquiño os motivos desta urxencia da sesión plenaria. Como saben, está aberto o procedimento para solicitar os novos fondos europeos dos FEDER vinculados ás estrategias de desenvolvemento integral local, a SEDIL. Entón, dentro do departamento técnico que nos elaborou esta proposta que vamos a pasar hoxe a debater, explicáronos que necesitaban máis tempo antes de esgotar o prazo de presentación dos proxectos para poder ter toda a documentación a punto. E por iso, polo que non puido vir ao pleno ordinario celebrado hai uns días, porque saben que esa documentación debería estar lista non cando se celebra o pleno, senón cando se convocan as comisións informativas. Iso é unha semana antes aínda da celebración do pleno. É por iso polo que fixemos este pleno extraordinario urxente. Indicar tamén que se fixe unha xunta de voceiros para dar conta deste proxecto de maneira máis detallada aos portavoces dos grupos municipais e, por tanto, esa é a razón. Por tanto, agora o que temos que ratificar se procede á urxencia da sesión. Votos a favor da urxencia da sesión? Por unanimidade, grazas. E pasamos xa ao punto que nos atinxe, que é o Plan de Acción Integrado de Ribeira Atlántica 2020. Ben, pois, antes de darlle paso aos grupos, gustaríame destacar un pouco por riba, despois explicarán os meus compañeros e compañeiras en maior detalle, que supón este plan. Hoxe celebramos este pleno extraordinario para debater e defender unha proposta que o Concello de Ribeira poida obter eses fondos europeos da nova convocatoria, que pasaron de denominarse EDUSI a Estrategias de Desenvolvemento Integrado Local. O proxecto que aspira a obter fondos en Ribeira non só é unha transformación urbanística do barrio originario da nosa cidade, senón que tamén implica revitalizar unha zona degradada, revitalizar a esencia social, ambiental e cultural dun barrio que, como ben digo, históricamente non estivo á altura dos investimentos que necesitaba o propio barrio. Este plan de actuación integral que hoxe presentamos alcanza unha contía de 13 millóns de euros, 13.330.000, e vai articulado arredor de varias liñas de traballo, pero que conflúen nun obxectivo común, que é transformar a imaxe da nosa vila mediante a posta en valor das súas raíces, actuar no corazón dese barrio originario de Ribeira, e entendemos que este proxecto pode ser un antes e un despois que cambiará a imaxe urbana da vila de Ribeira, pero tamén pretende profundar nese novo modelo urbano centrado en gañar espazos públicos para as persoas, aumentar as zonas verdes e deportivas, a integración tamén entre a cidade e o mar ou fomentar a mobilidade sostible. De conseguirmos esta financiación, lograremos revitalizar este barrio mantendo a súa esencia mariñeira, o seu corazón conserveiro como é Cerqueira, pero tamén estaremos aumentando a calidade de vida de todos os veciños e veciñas. Pois ben, este plan pivota sobre varios eixos, pero o corazón do plan é Cerqueira. Cerqueira pasará a ser un elemento central coa recuperación desa nave industrial como un patrimonio industrial conserveiro, convertendo nun espazo social polivalente, onde calquera entidade ou o propio Concello poida celebrar eventos ou participacións veciñais de calquera tipo. Vai ser realmente un centro de innovación cultural e tamén se fomentará o ámbito cultural mediante a creación dun museo ligado ao mar, á industria que poida ter Ribeira, como pode ser esa conserva dende a tradición hasta a conserva de hoxe, a pesca, o sector marítimo, etc. É dicir, que Ribeira sexa o porto de baixura máis importante de Europa, pois tamén entendemos que debería ter un espazo relacionado co ámbito cultural que dé a coñecer non só ás persoas que nos visitan esa importancia, senón tamén que os propios habitantes de Ribeira coñezan a propia historia de Ribeira. Ademais, contemplamos a construción dun pequeno centro multiusos que lle dé a cabida a esas actividades que fan as entidades sociais do noso Concello para revitalizar tamén unha zona e que haxa
interacción coa xente, non? Por outra banda, contemplamos a rexeneración urbana, unha mobilidade sostible e tamén a ampliación dos espazos verdes. Con respecto a este ámbito, dicir que na rexeneración urbana preténdese darlle resposta aos desafíos históricos deste barrio e pretende gañar espazo público mediante unha transformación dunha praza aberta de máis de 7.000 metros cadrados de espazo público e completamente accesible. Entre esa praza de Pontevedra e a zona do mar, habilitarase tamén unha plataforma única que permitirá gañar unha balconada cara ao mar e, por tanto, facer que esa relación que tiña banda ao río coas praias, como a de Colomer, por exemplo, que volva a ter esa ligazón co mar, non? Tamén contemplamos, evidentemente, a creación de espazos verdes que permitan gañar ese espazo público para as persoas de uso e desfrute de toda a veciñanza. Tamén zonas de xogo infantís, pistas deportivas, calistenia, é dicir, promover hábitos de vida saudables entre toda a poboación. E, ademais, hai que ter en conta de que nesta zona hai importantes equipamentos, non? Estamos falando de que hai un centro de saúde, unha residencia do maior, un club de xubilados relacionado co mar e, por tanto, todas esas persoas van ver como a súa zona mellora amplamente. E, por outra banda, con respecto á mobilidade, tamén dicir que unha das actuacións que contempla este proxecto é o derrubo deste edificio que presenta unhas deficiencias estruturais importantes, con humidades, con falta de illamento térmico e unha baixa eficiencia enerxética. Por tanto, contemplamos derrubar este edificio para que esta actividade que poida acoller hoxe en día este auditorio pase a ese novo edificio multiusos que faríamos a carón de Cerqueira. Evidentemente, Ribeira adoece dunha cantidade importante de estacionamentos e, por tanto, faríamos un estacionamento soterrado para poder dar acollida a toda esa demanda que nos fai a veciñanza. E, ademais, crearíamos un espazo de bicicletas para poder despois moverse polo municipio ou directamente a pé ou en transporte público mediante unha parada, non? Seguramente os meus compañeros detallarán moito máis estas medidas, pero gustaríame tamén salientar que este proxecto non xorde froito da improvisación nin deixa lugar flecos, senón que responde á axenda urbana que Ribeira aprobou por unanimidade de todos os grupos da corporación. E, por tanto, esta planificación integrada permite que estas accións xeren unhas sinerxías positivas entre elas e entendemos que esta revitalización urbana vai permitir gañar unha eficiencia enerxética nas edificacións públicas, vai permitir tamén que a veciñanza non só do barrio orixinario de Ribeira, desta zona de Banda ao Río, volva a ter un barrio cheo de vida, senón que vai permitir que a poboación de todo Ribeira desfrute dunhas zonas públicas que antes non tiñan, non? Dicir que a dimensión social deste plan tamén é incuestionable, non? Créanse espazos interxeneracionais onde xente maior vai a poder convivir con espazos de ocio para a xente nova, espazos culturais ou espazos polivalentes para todas as entidades. Outro aspecto fundamental deste plan é o uso das novas tecnoloxías que despois explicará o concelleiro de novas tecnoloxías ou, por exemplo, a importante aposta que facemos coas zonas verdes onde se prevé a plantación de máis de 200 árbores autóctonas para loitar contra o cambio climático. En conclusión, non quero tampouco esquecer a capacidade demostrada por todo o persoal técnico do Concello, que xa que son traballadores e traballadoras profesionais, dilixentes, que prepararon tamén toda esta memoria para poder optar a eses fondos europeos asegurando que cada euro que aquí investimos vai a ter un retorno non só económico, senón tamén social para toda a poboación. En conclusión, eu creo que este plan de actuación integral de Ribeira transcende a moitos eidos, pero convértese realmente nunha proposta sólida, integradora, inclusiva con todos os barrios
E, demais, que o facemos pois aspirando a unha cantidade importante de fondos europeos, unha cuantía que ascende a 13 millóns de euros, e tamén permite investir estes cartos nunha das zonas máis degradadas do municipio, revitalizando un barrio histórico, recuperando edificios emblemáticos en lugar de crear novas edificacións ou xerando espazos verdes ou tamén resolvendo demandas que nos formula a poboación, como é esa demanda de estacionamento. Agora doulle paso xa aos grupos para que poidan detallar en maior detalle esas actuacións. Doulle a palabra ao señor Suárez Puerta polo Partido Socialista. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, para empezar, gustaríame, respecto ao documento que se nos facilita, un detalle que bueno, sistemáticamente se chama Banda ao Río, bueno, a asociación de veciños, tanto nas festas ou tanto en cultura, festexos, cando facemos algún tipo de cartel ou algún tipo de chamamento aos veciñanza para que acuda ao barrio, nos referimos a él como Banda ao Río. Por lo tanto, solicito que se modifique no documento, xa que, bueno, probablemente o técnico tuvo un despiste e non se deu conta a hora de redactalo, se refire ao barrio como Banda ao Río. Non sei se... Vale. A nivel toponímico, sí, así, Banda ao Río. Vale. Normalmente, é o que digo, normalmente empleamos o de Banda ao Río. En segundo lugar, tamén, cando se fala dos responsables dos técnicos, se olvidan aos técnicos tanto de novas tecnoloxías. Si ben están os de innovación dentro de algún proxecto, non están en todos, e creo que deberían estar como áreas transversales, así como os de turismo, xa que son técnicos que sistemáticamente se repiten dentro de toda a memoria a importancia turística deste proxecto. E logo, bueno, detalles como o do hub das bicicletas, que, bueno, por aclarar se alguén quere, non terminou de entender que era un hub de bicicletas, é basicamente un aparcadoiro. Igual, por eso se utilizou ese término en inglés, igual vende millor, pero é un aparcadoiro, sin máis. Ben, decir que esta é unha obra que se ten que centrar debido ao tipo de axudas que son dentro dun punto concreto de Ribeira. Ribeira está encardinada como unha cidade intermedia, polo tanto, para poder optar a estes fondos, ten que presentar un proxecto sobre un punto concreto que teña que basarse na rehabilitación dese área e ten que solicitar como mínimo 5 millóns de euros, como máximo 15. Polo tanto, o que se solicita está nun punto intermedio. A financiación alcanza o 60% si se obtén os fondos que se solicitan, polo tanto, respecto a este proxecto que se plantea duns 13 millóns de euros, rondan os 8 millóns de euros o que sería a financiación por parte da axuda, e 5 millóns que teria que poner o Concello de forma anualizada. Si se separase, máis ou menos nos daría 1 millón de euros ao longo da execución do proxecto, máis ou menos. Ben, Banda ao Río actualmente é unha zona que require de unha intervención dentro dela. Si se hai que facer dentro de que o que é Ribeira unha intervención sobre un punto concreto e non se pode levar a máis, creo que é o punto que require desa intervención. Se ben se vai actuar solo sobre a fachada marítima e o que é a parte do parque, a fábrica de Cerqueiras, unha nave que está situada ao lado para levar a cabo un centro sociocultural e un parking. A nosa intención, en principio, era leválo un pouco máis a máis, pero, como decía, temos un tope de cartos ao que non podemos chegar e, polo tanto, nos axustamos a esta realidade que dentro da que temos que actuar. Ben, dentro de Ribeira é por todos coñecido que necesitamos aparcamento, que necesitamos que a xente poda chegar ao centro e aparcar con facilidade. Este proxecto é unha das solucións que pon en riba da mesa, é que os veciños veñan de Aguiño, por exemplo, pola DP, ou veñan de Palmeira pola parte do Malecón, podan chegar a Ribeira, e o punto de máis fácil aparcamento probablemente sea meterse aquí neste parking. Polo tanto, estamos dando unha solución a todos os veciños. A súa vez tamén estamos estendendo todo o que é o parque de Pedra Pateira, chegando hasta
ao final dándonos unha esplanada que, como decía o alcalde, ronda os 7.000 metros, pero hai que ter en conta que desta forma vamos a liberar un espacio que nos vai a permitir, tanto pois incluso, por exemplo, desde o facer o mercado nunha zona municipal, por tanto, vai a supoñer un ahorro para as arcas municipales a larga, porque, bueno, todo eso que non se vai pagando, ao final repercute na propia caixa do Concello, así como facer concertos ou algún tipo de actividade, xa que a día de hoxe, dentro de o que o Concello Ribeira está a Praza de España, que sería a máis amplia que teríamos, pero o resto, polo desarrollo urbano da propia cidade, nos encontramos con rúas bastante estreitas, prazas de pequeno tamaño, entonces entendemos que isto é unha aposta que fai necesaria esta actuación, así como tamén se fala na memoria de baixar incluso 2 grados a temperatura urbana pola plantación de árbores, xa que se van a levar a cabo a plantación de máis de 200 árbores nesta zona, na que, bueno, ahora mesmo si nos damos unha volta ao redor, hasta ao chegar o que é ao parque non hai ningunha, máis que un par delas que hai por aí soltas, e desta forma que vamos a reconvertir en verde realmente esta zona. Pola parte do Museo do Mar, é unha necesidade que se vai tamén a levar a cabo porque é un atractivo turístico que vai a poder ter Ribeira, se ven no aspecto tecnolóxico a nosa posición é apostar máis pola súa implantación na rúa, de feito a nosa idea é poñer sensores para levar a cabo tecnoloxía nas rúas, como digo, tanto nas farolas como implantación de cámaras para poder detectar a través de ruido pois problemas que poden ter os veciños e desa forma facilitarlle a vida ao barrio, ter un maior control e ter unha maior capacidade de control sobre o propio barrio, xa que, bueno, actualmente os negocios principais que ten o barrio son hostelería de ocio nocturno, provoca unha serie de problemas aos veciños que desta forma se van a intentar mitigar. Tamén hai que ter en conta que se propón facer un espacio de uso para interxeneracional, para que todas as cidades podan facer uso del, porque a día de hoxe nos encontramos con que si se fai a apertura do auditorio polo equipamento que ten, polo tamaño e polo aforo que ten, é un edificio que ten uns custes bastante elevados para o que sería facer determinado tipo de actuación dentro del, e desta forma vamos a poder facilitar a todos os veciños que fagan uso de unha instalación dunha forma moito máis sinxela, diaria, e que podan ter todas as asociacións e todo o tecido da nosa cidade poda facer uso deste tipo de instalación. Como decía o alcalde, a idea é recuperar toda esta esplanada e darlle unha salida ao mar, facendo unha plataforma única pola que os veciños xa teñen ahora mesmo o que é o paseo, pero desta forma se vai ampliar e se vai incluso a reverdecer un pouco, xa que o paseo a día de hoxe carece de ninguna árbore, e desta forma esta actuación que vai a permitir que haya sombra, haya bancos e incluso fontes e determinado tipo de mobiliario urbán que vai a facilitar o seu uso en verán, xa que moita xente que, bueno, en determinados momentos, cando pega o sol a determinadas horas, non discurre por ali por la falta de sombra. Ten que ir rematando, señor Suárez. Sí, ahora mismo, señor alcalde. Ben, como decía, a idea é facer unha inversión dentro de Bando do Río de un nivel moi alto, é unha inversión potente a que se propón aquí, que vai a transformar Bando do Río e, polo tanto, Ribeira, vai a convertila nun dos eixos e dos motores económicos de Ribeira, e esperamos acadar o apoio de toda a corporación. Nada máis, moitas gracias. Suárez, quenda do Partido Barbanza Independente, señora Pouso Maneiro, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Ben, temos encima da mesa a debate este proxecto para a solicitud de fondos europeos que ascende a máis de 13.300.000 euros. En esta convocatoria, a línea que subvencionan alcanza a cuantía do 60%. Vaya por diante que é un obxectivo, digamos que ambicioso para a zona de Bando do Río, que suporá, no caso de que este proxecto teña a financiación necesaria, pois unha remodelación integral. Eu xa non vou entrar neses pormenores de todo o que se contemplaba aquí. Eu quero clarificar que en canto o que máis inquietaba en este momento a cidadanía, porque así nos fixeron chegar a través de distintos
medios, que era a adquisición dese edificio da Conserveira de Cerqueira, que trasladou a súa actividade. Esa adquisición está garantida xa a día de hoxe. O que se está é, digamos que, ultimando eses contactos e esos flecos para conquerir a adquisición dese edificio. Que suporía no caso de que esta memoria, este proxecto, alcanzara e cumprira os obxectivos e alcanzara esa subvención? Pois suporía, sin duda, que poderíamos revitalizar, digamos que, reorientar ese espacio cara a outros usos. Supoñería pois que podamos pôr en marcha dentro dese local, pois, digamos que salas para outro tipo de actividades que en este momento pois carecemos deles. E necesitaríamos tamén facer esa construción de un centro sociocultural para dar cobertura a necesidades que incluso temos xa dentro do propio Concello para atender actividades que se poñen en marcha ao longo do ano. De todos é sabido tamén esa falla que temos de espacio de aparcamento. Sabemos que en outras zonas o estamos paliando con eses aparcamentos disuasorios, pero en este caso aquí o que se plantexaría sería ganar unha plaza, digamos, con zonas verdes equipada con áreas de xogo para distintas edades e ao mesmo tempo aproveitar, digamos, que o subterráneo para facer ese aparcadoiro subterráneo. Un aparcadoiro que tería máis de 200 plazas de aparcamento, o cal supoñería un alivio, e aparte que todos aqueles vehículos que proceden, digamos que da banda do sur, da zona da Guiño Castiñeiras e Carreira, que veñan por esta carretera, pois xa non terían a necesidade de meterse en pleno centro de Ribeira, senón que poderían xa facer uso dese aparcadoiro subterráneo. Decir tamén que a nivel de inversións no Concello estamos en este momento en un nivel xa de endeudamento que, por moito que nos digan os papeles, que sí é certo que cumplimos todas as ratios e que en principio pois non habería problema en dixerir este proxecto nun horizonte de 4 ou 5 anos, porque se plantexa a súa finalización pois al ano polo 2029, e que sí sería, pois, digamos que asumible polo Concello. Pero eu creo que todos somos conscientes tamén que en este momento todos temos en mente a prioridade que ten o proxecto do polígono industrial. E lles aseguro que se houvese unha convocatoria de fondos europeos para subvencionar esas actuacións, esa urbanización do polígono industrial, en este momento teríamos a debate a urbanización do polígono industrial e non desta zona de Bando Río. Por que? Porque temos a necesidade, a imperiosa necesidade de evitar que máis empresas se nos vayan de Ribeira. Son as empresas as que nos van a garantizar que a xente continúe aquí, unida ao territorio, e desenvolva aquí os seus proxectos de vida. Vemos neste proxecto na memoria como nos fala dese envellecemento poblacional. Envellecemento poblacional prodúcese sobre todo cando a xente nova ten que marchar afora a traballar. E, polo tanto, como goberno, creo que debemos de ter, e como corporación de Ribeira, debemos de ter o deber e a prioridade de marcar, digamos, que o que son actuacións, ordenar unha prioridade de actuacións. E creo que esa debe de ser a nosa máxima para intentar que aquí a población siga crecendo e rejuveneza e non vayamos no sentido de decrecendo e envellecendo. Dito isto, vai a ser un proxecto que aínda así teremos que loitar para conquerir axudas tamén de outras administracións. Temos como obxectivo non incrementar excesivamente a presión fiscal dos contribuintes de Ribeira. E para iso hai que ser realistas. Temos en este momento novas infraestructuras en marcha, feitas, construídas, con fondos europeos que sabemos que nos aumentan o gasto corrente con respecto a ese mantenemento e conservación. Sabemos que temos infraestructuras en este momento que teñen un déficit de mantemento porque non somos capaces de acadar ese obxectivo, digamos, que máximo de ter as infraestructuras en perfectas condicións. E iso debería ser
unha prioridade. E para ser unha prioridade supón un incremento do gasto corrente. E hai que recordar que tamén estamos nun marco de reglas fiscais que nos limitan o crecemento de gasto corrente. Polo tanto, isto, de momento, é unha aspiración a conseguir esa subvención. Pero a realidade que teremos a nivel económico, se isto se consigue, sí que teremos que estar xuntos e contando con todos os grupos que forman parte desta corporación para sacar estes proxectos adiante. E, polo tanto, tamén contar ca cidadanía, porque son eles tamén os que van a vivir e a disfrutar en Ribeira. Mais nada, moitas gracias. Uso, quen dá do Partido Popular? Señora San Pedro, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Moi boas tardes a todas e a todos. Ben, pois vamos a ir por partes, en de logo, pois que vaya por diante, que desde o noso grupo sempre fomos pois grandes defensores da solicitude de fondos europeos que contribuísen a mellora e ao desarrollo urbán sostible do noso municipio. Creo que o deixamos patente durante todos os anos que estivemos gobernando, creo que quedou constancia coa boa execución dese Ribeira Atlántica, dese máis Ribeira Atlántica e cos múltiples proxectos que se están a levar a cabo, que, como comentaba a señora Pouso, hai pois en marcha varios proxectos de fondos europeos que foron froito pois dese traballo plural, dese traballo conxunto, dese traballo repousado baixo a experiencia da xestión, como pode ser pois ese PIREP 1 reflexado na Casa do Concello, ese PIREP 2 que vai a levar a cabo a renovación do Conservatorio da Guiño, o PSTD, ese PSTD no que está xa pois contemplada a compra do que é Cerqueira para poder levar a cabo, si non lo permite pois este plan, o Museo do Mar, o plan de fortalecemento de comercio, entre outras accións que se están levando a cabo. E hoxe temos sobre a mesa pois esta aprobación dun documento que é o PAI Ribeira Atlántica 2030. Coñecémolo pois dende fai escasamente, algo máis de 48 horas, dende logo que para nós pois é sorprendente que prácticamente o coñezamos nós, pois a par que o coñece, pois por exemplo, a prensa, ou mismamente despois. Dende logo, creo que aquí se falaba fai un momentiño de que se isto xa adiante, pois todos xuntos, toda a corporación unida en consenso, xunto coa cidadanía, temos que apoiar e levar adiante estes proxectos cando, dende logo, pois con nós, unha vez máis, non se contou absolutamente para nada. Repito, foi o luns nesa xunta de portavoces que convocou o alcalde, no que nós coñecemos pois esta pretensión de solicitar uns fondos e tamén coñecemos cal é o documento que hoxe vamos a someter a aprobación. Dende logo nos desperta pois unha serie de preguntas que eu imagino que o señor alcalde pois terá que contestar. Falamos aquí dun documento estratégico que vai, como xa se dixo, pois a 13.300.000 euros, polo que o Concello de Ribeira vai a ter que poñer pois esos 5 millóns de euros que van a incrementar, dende logo, pois unha débeda que logo din que outros deixamos. Falamos dun documento pechado, cando se nos presenta, dun documento sin marxe para poder pois estudar con calma, para poder facer aportacións, que creo que aínda que a grandes rasgos non vamos a negar que é un documento que, dende logo, é ambicioso, que é un documento que está basado pois nos eixos dunha axenda urbana, que é un documento que revitalizará un barrio como de Bandourrío. A nós pois nos houvese gustado poder contar con un pouco de tempo pois para pensar, para estudar, para poder facer aportacións, ao igual que creemos que esas aportacións deberían estar feitas tamén pola veciñanza. Neste caso, non é a primeira vez que neste Concello se aproban documentos deste calado e sempre foron sometidos a unha participación cidadá que eu creo que de novo, pois o alcalde volve a deixar de manifesto que é inexistente, porque ao final, por moito que digamos que este documento está apoiado pois nesa axenda urbana que foi aprobada por unanimidade no ano 2022, coido que se precisa de que a xentes, que ademais pois esas persoas que poden participar do centro sociocomunitario que se vai a levar adiante, xente do propio barrio, xente do propio concello que ten ganas pois de aportar e de sumar, creo que é necesario, de verdade, que un proxecto destas características conte coa merecida participación cidadá. Eu creo que unha vez máis o señor Pérez Barral pois aplica o rodillo, tira para diante,
Creo que tamén, con respecto ao que se falaba do tema económico, como falaba a señora Pouso, levamos durante moitísimos meses escoitando pois eso de a débeda que lles deixamos. Hoxe, cando nos convidan a incrementar esta débeda en 5 millóns de euros, que se van a sumar pois a eses 7 xa que se pediron durante o que vai de goberno do tripartito, non contamos nin sequera, que nos gustaría ter contado, pois, cun documento económico, cun informe técnico económico, pois que nos indique en que situación vamos a quedar. É un documento, este documento, perdón, que temos o PAI fala de un endeudamento do 56%, mentres o último dato que tiñamos de endeudamento do Concello superaba o 63%. A canto vamos a chegar de débeda, señor alcalde? Vamos a superar o 80%, vamos a quedar aí, vai a comprometer, como falaba a señora Pouso, este endebedamento, outras inversións ou iniciativas que se consideraban prioritarias e que vexo que parece que queren seguir encima da mesa, pero que eu vexo imposible a día de hoxe, como podía ser ese polígono industrial. A min as matemáticas máis básicas, dende logo, me din que o risco financiero está en riba da mesa e que, dende logo, van a peligrar moitísimas inversións que creemos que son tamén estratéxicas e que son prioritarias ou deberían ser prioritarias para este Concello. Asumimos, como digo, que é un proxecto pivotado pois dende todos esos eixes dese eixe central, que é Cerqueira, dunha iniciativa que nós tamén trouxemos a este pleno que, polo tanto, apoiamos dende fai moitísimo tempo. É un proxecto ambicioso, focalizado, como digo, en Bando do Río, que vai a redundar tamén, pois, non só no casco urbán de Ribeira, sino en todo o Concello, no beneficio da veciñanza. Hai un bo traballo, hai ideas, hai dende logo un camiño que se ven percorrendo no que é pois o modelo de cidade que levamos anos proxectando. Creo que hai moitos temas que xa se falaron neste pleno que se levan falando moitísimo tempo. Creo que está feito desde a experiencia que os técnicos teñen con proxectos similares que foron executados con moito éxito, pero eu creo que tamén hai intencións, sobre todo políticas, das que temos que dubidar. Eu creo que a complexidade destes proxectos fai que os procedementos vayan a ser procedementos moi longos, porque a día de hoxe tampouco ningunha das infraestructuras das que se falan neste proxecto son propias. Polo tanto, hai que executar pois un montón de permisos, un montón de compras, etc. etc. Fálase aquí da compra mismamente dunha propiedade para facer o centro sociocultural, dunha propiedade privada. Eu non sei se se falou coa propiedade desa finca. A min dame que non, porque eu sí falei coa propiedade, bueno, eu non directamente, pero nós sí falamos coa propiedade desa parcela, e dende logo pois non sabía nada. Non sei se isto é un brindis ao sol, non se molestaron pois nin siquiera en interesarse por si había interese da propiedade en desfacerse desa parcela. Falan tamén de que se iniciaron uns trámites con Portos de Galicia para solicitar o derribo da parte deste auditorio no que nos atopamos, que está en zona de ámbito competencial portuario. Eu quixera saber se isto é así ou todavía non se iniciaron esos trámites. Tamén hai que ter en conta, e o digo porque o dominio público portuario é indivisible, que é un factor que supoño que hai que ter en conta cando se solicite esa autorización. E ben, como digo, son proxectos cunha execución complicada que hai que xustificar. Non sei se se dixo aquí, en marzo do ano 2027, o 30%. De logo, señor alcalde, o galla me equivoque, pero vendo a súa traxectoria en proxectos como a biblioteca ou como o Clube de Remo, que casi 2 anos despois da súa chegada siguen completamente inmóviles, pois entenda que a min me preocupa moito como vamos a chegar pois xa a esa primeira fase, se é que dende logo conseguimos estes fondos. Me alegro que proxectos como decía, como ese Museo do Mar que vostede rexeitou públicamente varias veces, señor alcalde, pois vaya a ter cabida neste plan, a través pois dese PSTD tamén que se vai a dedicar á compra de Cerqueira. Ten que ir rematando, señora San Pedro. Sí, un momentiño, ahora termino. Sin embargo, hai cousas que tampouco me convencen deste proxecto. E teño que decir que ese aparcamento, que efectivamente é moi necesario para Ribeira buscar plazas de aparcamento, me parece que se vamos a meter 5 millóns de euros nun aparcamento subterráneo, son poucas as plazas, 240 plazas as que se van a crear. Tendo en conta as plazas que hai no Malecón, tendo en conta as últimas palabras que teñen feito pois dende a cofradía tamén, en que se busca que ese espacio cada vez se vexa máis reducido e se vexan beneficiados a xente do sector. Creo que deberíamos aproveitar para buscar alternativas en vez de poder facer 2 plantas que se puderan facer 3. Creo que vai a ser necesario para o futuro de Ribeira máis de 240 plazas de aparcadoiro. Falamos tamén de que
me parece moi ben que se vai dedicar Cerqueira a un edificio multiusos, o temos dito nós en moitas ocasións. Tiñamos falado, e comentamos outro día, de que no seu día comentábamos desta propia sala onde nos atopamos que se pudese utilizar para sala de concertos ou de ocio xuvenil, como comentaba antes o señor Suárez Puerta, que se podería utilizar un espacio como Cerqueira. Nos parece ben que se aumenten esos espacios de lecer, esa rexeneración, esa plaza aberta ao mar que se vai a facer. Dende logo, creo que por fin se recoñece tamén que neste documento pois hai unha sólida traxectoria a esa planificación estratégica alineada cun desarrollo sostible que ven desenrolando este Concello, que ese modelo de cidade que fai moitos anos que vimos planificando, que durante moitísimo tempo se intentou empañar, pois sigue collendo forma, que vai a seguir avanzando. Nos vamos a estar sempre a favor de mellorar Ribeira, de avanzar cara a unha cidade máis sostible, máis integradora e, dende logo, máis inclusiva, pero creemos que hai que facelo, señor alcalde, con moito sentidiño. Mais nada, moitas gracias. Grazas, señora San Pedro. Ben, pois, por aclarar algunhas cuestións das que foi comentando. Evidentemente, vostedes foron defensores dos fondos europeos sempre, porque, evidentemente, xa en anteriores gobernos se solicitaban. Evidentemente, este plan non resulta unha idea espontánea que nos poida xurdir, senón que está baseado nesas ferramentas de planeamento que tivo sempre o Concello de Ribeira e que foron apoiadas por todos os grupos da corporación. Por tanto, non é un documento que poida ter unha propiedade non de ningún grupo, é dicir, foi consensuado por todos os grupos e, por tanto, dese documento de planeamento de cara onde quere ir crecendo Ribeira e como, de que maneira, pois evidentemente agora o que estamos facendo é optar a eses fondos que nos permitan chegar aos obxectivos que nos marcamos coa Axenda 2030, non? Falábame vostede da capacidade financeira do Concello. Ben, pois, se vostede comprobou a memoria, xa os propios técnicos, o técnico de xestión orzamentaria, xa inclúe esa capacidade financeira no propio documento. Na páxina 30 xa especifica, non, que o Concello de Ribeira ten un orzamento alrededor de 31 millóns de euros e cumple cos obxectivos de estabilidade orzamentaria e, ademais, pois ten superávit a porcentaxe de endebedamento pois está no 56%, unha cifra que sae dos orzamentos do ano 2024. Con respecto ao que me mencionaba das autorizacións sectoriais, pois indicar que tamén na propia páxina 30 hai un calendario aproximado de cales son os hitos que vamos a ter que ir cumplindo e xa pon especificamente nesa páxina 30 que no 2025, neste ano, a partir da metade deste ano, pois teremos que empezar a pedir as autorizacións sectoriais, non? Vostede traballa na Consellería do Mar, eu entendo tamén que como concelleira no Concello de Ribeira e membro desta corporación municipal, evidentemente tamén algo ten que pintar e algo ten que traballar nese sentido, non? Creo que o seu traballo nesa área, pois entendo que será algo positivo para que Ribeira poida obter esas autorizacións sectoriais en tempo e forma e que non poñan de ninguna maneira en risco a consecución dos hitos que marca este plan, porque evidentemente, vostede xa o mencionaba, en 2027 temos que ter unha cantidade de cartos xa executada e, por tanto, esperamos que non sexa por culpa de outras administracións que se demoran no tempo coas autorizacións en conseguir eses fitos que nos marca o propio plan, non? Dende logo, o Concello de Ribeira, estou seguro que o seu persoal técnico é o suficientemente profesional e dilixente para conseguir todos os fitos que aquí se propoñen, non? Evidentemente, vamos a ter que esforzarnos en conseguir a maior cantidade posible deses fitos e a posibilidade de optar a unha consecución do 100%. Falaba que este goberno municipal non era dilixente coas actuacións, pois verá para que tamén a poboación que está escoitando este pleno teña a constancia ao longo do ano 2024 tivemos que xustificar varios millóns de euros de fondos europeos. Ben, pois esa xustificación fixo que chegáramos ao 98% de eficacia a hora de desenvolver eses fondos. Eso, evidentemente, foi grazas
ao persoal técnico deste Concello. Eu non teño ningún tipo de dúbida de que agora mesmo coa consecución destes novos fondos, se é que conseguimos optar a ter eses puntos que nos permitan obter eses 13 millóns de euros, pois está máis que garantida, non? Evidentemente, xa o comentaba tamén a concelleira de Facenda, dicía que este proxecto non pode comprometer o que é unha prioridade para a Ribeira. Evidentemente. Eu confirmo-yo. En caso de que este proxecto poidese poñer en risco, que creemos que non o vai facer, pero nun suposto caso de que este proxecto pudese poñer en risco esa prioridade que é creación de chan industrial para que as nosas empresas poidan optar a desenvolver os seus proxectos económicos, xerar postos de traballo, evidentemente teña convencemento de que este equipo de goberno ten as prioridades moi claras e, evidentemente, o polígono industrial é unha delas. Por tanto, o polígono industrial non entra en contradicción con este proxecto e, no suposto caso de que entrase, evidentemente, a nosa prioridade número 1 é o polígono industrial. Despois, por último, indicarlle que vostedes falaban de Cerqueira. Eu lembro que cando estaba na oposición como membro do Bloque Nacionalista Galego presentara unha iniciativa para poder facer ben de interese cultural Cerqueira, e acórdome que naquel momento vostedes ríanse desa proposta e que a cualificaban un pouco menos de tolemia. É dicir, nunca creron vostedes en Cerqueira. Agora sí, porque ven que é unha realidade, ven que é posible a consecución dese patrimonio industrial conserveiro para todos os ribeirenses e agora querese apuntar a ese carro. Eu, dende logo, estou contento de que vostedes vexan que esa iniciativa foi positiva, de que Cerqueira vai ser un ben de todos os ribeirenses e que realmente temos que estar orgullosos e orgullosas de que Ribeira sexa unha potencia en materia industrial, sobre todo coa conserva, ligado tamén ao mar, evidentemente, o noso Porto de Baixura, pero tamén que somos unha potencia a nivel conserveiro. Por tanto, evidentemente, este tipo de actuacións son importantes tamén para que Ribeira coñeza a súa historia, de onde vimos, é importante para saber tamén a onde podemos chegar a ir. Pola miña banda nada máis, eu espero, xa digo, que este proxecto poida ir adiante e realmente estamos esperanzados en que, grazas á trayectoria tamén que tivo Ribeira a hora de obter fondos europeos, pois tamén, evidentemente, iso é unha bagaxe e tamén é importante para conseguir estes novos fondos europeos. Pola miña banda nada máis, entón xa imos pasar a votar o punto da orde do día, que é a aprobación deste Plan de Acción Integrado de Ribeira Atlántica e a adopción destes acordos que evidentemente é optar a eses fondos europeos. Votos a favor da proposta? 11. Votos en contra? Abstencións? Ben, pois queda aprobado por 11 votos a favor e 10 abstencións. Non habendo máis asuntos na orde do día, levantamos a sesión.